A Pobra tinguiuse de rosa grazas aos máis de 350 participantes da Andaina Solidaria con Galsa. Percorreronse 10 km e parte do camiño a orixe. Traballadores e directivos de Congalsa, veciños, asociacións e membros da Corporación Municipal da Pobra uníronse onte na Praza de Alcalde Segundo Durán para participar na 10ª Andaina Solidaria organizada pola firma pobrense. Máis de 350 persoas achegaron o seu gran de area acudindo de forma presencial á cita ou colaborando a través do dorsal cero. A camiñada arrancou ás 9:30 da mañá da Praza Alcalde Segundo Durán e fíxose un percorrido circular de 10 km dun tramo do camiño a orixe. Estamos aquí xa no final da andaina, aquí no centro da Pobra, neste parque aquí á sombra, aproveitando a sombriña. Acabamos de facer unha andaina de máis de 10 km polo camiño a orixe, a verdade que é un recorrido espectacular, pasando por varias playas, entre elas a de Cabío, e a verdade que moi ben. Ademais, tivemos un día soleado espléndido e tamén dounos a vida que pasáramos por varias sombras, que había moitos pinares no recorrido. Pero ainda así, todo moi ben. Xa vedes aquí ao fondo un montón de xente disfrutando daqui do tentempedo final. Supoño que hai aquí cerca de 400 personas. E, bueno, estamos moi contentos esta iniciativa solidaria. Cada ano conta coa roupo da sociedade, xa que todo o recaudado vai destinado a diferentes ONGs da contorna. Este ano tamén a Confraría de Pescadores da Pobra. Este año, pues que hemos hecho un guiño especial al sector del mar, que está pasando un momento difícil, pues estamos muy contentos de en esta jornada de convivencia, deporte y solidaridad, pues también esta marea que nos ha acompañado de mariscadores, de trabajadores del mar. Y estamos felices, la verdad, de haber crecido la familia de la Andaina y ya en esta 10ª edición, pues empezar a trabajar para la del año que viene. Cita na que non só participan traballadores da firma pobrense, senón que se une tamén a veciñanza. Para nosotros la andaina es ya una tradición, participan pues un montón de trabajadores, un montón de personas, asociaciones, entidades benéficas y sobre todo a nosotros lo que nos gusta es que además de cohesionarnos como empresa, colaboramos también con entidades benéficas. Unha andaina moi ben valorada por todos os participantes, dende os traballadores ata membros das asociacións que non se queren perder esta cita. Un acto onde a xente ven a participar, éramos moita xente, é unha cousa de facer equipo, de pasar o tempo, ainda que un fin de semana, un domingo, pois creo que ao final, se nos xuntamos, é unha maneira de convivir cos teus compañeiros. Creo que é unha maneira moi boa de pasar un día, unha mañá polo menos moi boa. As persoas que viñemos da Asociación Ámbar a participar, que xa levamos uns anos participando na andaina de Congalsa, pareceunos unha ruta preciosa, pedíamos que fixera bo tempo, o tempo acompañounos estupendamente, en algúns tramos algo de máis. Pero bueno, a zona do monte foi espectacular e a compañía moi agradable. Compartir con Galsa esta xornada anual para nós pois xa unha cita esperada. Todo recadado, alimentos e os fondos das inscripcións destinaránse a organizacións Caritas Ribeira e Pobra, Cruz Vermella de Ribeira, ICE Renovación e a Confraría de Pescadores Pobrense. Congalsa realizará nestes días o balance definitivo de todo o conseguido.